Presentación do libro Os Anxos Indecisos. Moi boa tarde noite. Grazas por estardes aquí na presentación deste libro que publicamos na colección literaria Editorial Galaxia, obra de Manrique Fernández, Os Anxos Indecisos. Un libro que, como os digo, publicamos na colección literaria. Esta fermosa ilustración, pois, obra de Iria Fernández, filla do autor, que anda por aí, e que, dende logo, soubo captar moi ben o espírito, ás veces melancólico, moitas veces con historias plagadas de sentimentos e emocións. A reflexión sobre a vida que hai nestes contos está perfectamente captado nesta obra, Iria, así que parabéns pola parte que che toca. Grazas por estardes aquí neste día no que hai un tren de borrascas. Sabedes que de cando en vez se inventan categorías, cando éramos pequenos non había cicloxénese, simplemente chovía Dios. Entón, agora hai cicloxénese, logo xa houve cicloxénese explosivas e agora hai trenes de borrascas. Entón, bueno, sí, todos os días aprendemos algo. Ave non temos, pero temos tren de borrascas. Entón, bueno, algo é algo, non? Tren hai. Subir unha borrasca. Bueno, queda moi ben nunha cidade que ten dúas estacións, ademais, como é Vigo. Bueno, pois, grazas por estar aquí mal o mal tempo, porque é moi importante acompañar as autoras e os autores cando presentan un libro. Todas e todos sabemos a ilusión enorme que hai detrás de quen escribe un libro, a de horas, xa non só a de horas, senón todo o que aún lle salta na cabeza mentras vai creando. E isto lle interesar a alguén, e terá sentido isto que estou facendo. Marchamos a dormir felices por esas páxinas gloriosas que o día seguinte pola mañá cando lemos nos parece unha borrallada espantosa. Bueno, este é un oficio no que vivimos na completa inseguridade, no medo. Eu preguntáballe antes, tomando descafeinados, pois somos xente sana, Iria e máis eu, estás escribindo algo? E dixo, sí, un par de parvadas. Facemos este tipo de cousas, non? Somos moi críticos co que facemos, pero logo, por sorte, veñen as lectoras, os lectores, Manrique, e empezan a falar do noso libro, que o ves polas redes, o que aí se di. Comentábache outro día, non o direi aquí en alto, pero dábache un nome dunha persoa moi importante da nosa cultura que vibrou moitísimo co teu libro. Entón, eu creo que eso justifica todos os penares que temos moitas veces a hora de escribir, non? Será Iria quen fale do libro, aínda que me entero agora que van a facer unha entrevista. Isto sí que é contar co editor a hora de practicar o acto. Me entero agora, aquí xa sentado. Moi ben, sou un chico fácil, me da igual como fagades, porque o faredes moi ben. Bueno, Iria Collazo López non necesita moitas presentacións tampouco. É unha escritora xa non unha recén chegada. Recordo cando presentábamos por aí adiante como unha áncora, que ela negábase a dicir que era escritora, parecíalle como que estaba todo o mundo confabulado para chamarlle escritora. Eu creo que xa ten isto superado, ten obra traducida en Francia, ten obra traducida en Brasil, por lo tanto eu digo que xa vai sendo hora de que te tomes a ti mesma como unha escritora. É unha das voces máis singulares que temos, dende logo, na nosa literatura. Non é unha frase por quedar ben. Tendes que ler A Casa do Paralelo 54, que é unha obra que publicamos na colección Árbore, 12 anos, en teoría unha obra infantil, pero, como decía o sempre añorado Agustín Fernández Paz, con dicir Agustín xa sabías de quen falaba, porque non vai haber nunca outro na literatura galega máis que Agustín Fernández Paz. Dicía, a boa literatura infantil e juvenil é a que tamén gozamos os adultos. A Casa do Paralelo 52, cando 54. Bueno, era para ver se ela recordaba ben o título do libro. Moi ben, Iria, parabéns, alégrome, estás atenta. Pois que lea A Casa do Paralelo 54 decatarase de que estamos diante dunha obra para que goce todos os públicos. Eu cando alín, pois o único que puiden facer, aparte de celebralo como editor, porque tiña un gran libro que publicar, envexalo como autor, porque a mí non se me ocurriría nunca unha historia como esa, é unha historia máis tan ben contada.
ou os contos de como unha áncora, perdón, a historia de como unha áncora, ou o seu libro de relatos que, como xa comentei, pues está xa en dúas latitudes lingüísticas moi distintas da nosa, non? Manrique Fernández é un autor de longa trayectoria e que nos últimos anos, congratúlome moito diso, pois recalou en Galaxia e espero que daqui non marches. Esta é a túa casa, disencho co primeiro libro, aquela primeira... Bueno, o seu primeiro libro foi un libro, unha biografía sobre Benres Última Hora, perdón, sobre Rogelio Groba. Sí, bueno, pero en todo caso non no mundo da ficción. Despois, efectivamente, Diablos sin música, conversas con Rogelio Groba, eso estaba preparado moi ben, de Manrique Fernández, e logo pois xa aterrou no territorio da ficción. Os Anxos Indecisos é un libro moi querido para min, ademais, todos o son, pero a este teño unha querencia moi particular, foi un libro no que Manrique me permitiu algo que os editores agradecemos moito, que é traballar con el, que é opinar xa non sobre o libro, senón sobre os relatos, sobre os que están, sobre os que xa non están, sobre os que non estaban e finalmente están. Bueno, ese é un diálogo moi enriquecedor para un editor cando atopas un autor ou unha autora. Iria tamén tivo que padecerme nese sentido nalgúna ocasión. E para un autor tamén. Bueno, eu agora falo como editor, agora teño ese sombreiro, ás veces tengo que poñerme outro. É moi agradable para min cando atopamos autor ou autora, os dous que me abeiran, que se deixan aconsellar e creo que entre todos facemos o mellor libro posible. Pola miña banda, máis nada, agradecerlle, como sempre, a Cartabón o seu traballo. Xa sei que vos lo digo sempre, pero tendesme que aguantar, porque estou aquí falando e podo dicilo. É un luxo para esta cidade que haxa librerías, é un luxo para esta cidade que haxa ademais librerías como Cartabón, que ademais de vender libros, danlle unha importancia crucial ao libro galego. Esta mañá chegou o informe sobre non sei que, sigue sendo moi longo, para saber como está o sector da edición en España. No último ano caeron o número de títulos editados, caeron moito, ademais, tamén en lingua galega. Por lo tanto, todo o que se mime o libro galego sempre vai ser pouco. Gustaríanos ter unhas institucións cómplices, gustaríanos escoitar os políticos que van a pactar, falar algo de cultura e da lingua de Galicia. Acabo de chegar de Nova York esta semana, tive a ocasión de dar unhas charlas en distintos lugares de Nova York. Teríades que ver a sorpresa agradable que era para o alumnado da Universidade de Nova York escoitar. Eu empezaba dicindo en España, no Estado español, hai 4 linguas oficiais, e entón era abrir os ollos, e era cando eu empezaba a explicar que o galego ten unha tradición lírica de máis de 1000 anos, que o primeiro texto das cantigas que conservamos, pero seguro que, por lo tanto, había antes, é do 1125, o que expresaban era a súa sorpresa e a súa alegría. Decía, que riqueza, isto seguro que se cuida moito ali. Igual, filliña, se ti souberas, isto ali para moita xente é un problema. Vivimos nun estado onde é un problema a riqueza lingüística, cando a riqueza lingüística nunca pode ser un problema. Como a riqueza vai ser un problema? A riqueza de calquera cousa, home, a riqueza de piollos non, porque son a porcallada, pero a riqueza de linguas, a riqueza de cultura, eso nunca pode ser un problema. Pois vivimos nun lugar do mundo onde as linguas, a riqueza lingüística vese como se fose un problema. Por lo tanto, Cartabón, grazas. Sei o dificilísimo que é, que se vou contar, dirixo unha editorial, levar todo este tipo de barcos e que non afogemos, vale? Entón, só por iso, Cartabón, moitas grazas. Grazas a todas e a todos por estardes aquí. Por a miña banda, máis nada, Iria, Manrique, Iria. Ben, pois eu estou nerviosa.
Estou case tan nerviosa como se presentara eu o libro. No, é peor cando é os teus. É peor, non? É peor. Estou máis colorada aínda. Claro, Bueno, primeiro, quería facer unha rolda de agradecementos. Primeiro a todas e todos vós por querer acompañar hoxe a Manrique Fernández aquí e a nós. Dicía hoxe Manrique que era un día maravilloso para facer unha presentación, eu estou de acordo, a pesar de que cae a chuvia a chuzos. Precisamente por iso, onde mellor que aquí se pode estar, arroupando a un escritor maravilloso, a unha persoa bondadosa e xenerosa que está sacando agora un libro de relatos como é Os Anxos Indecisos. Quero lle dar as grazas tamén, por suposto, á librería Cartabón, que é un faro xa para a cultura e para a literatura galega, non só na cidade de Vigo, senón a nivel de toda Galicia. É un referente. Moitísimas grazas por deixarme estar hoxe aquí acompañando a Manrique. Como non, con Manrique eu síntome triplemente agradecida. El daba máis grazas antes por estar aquí e agradecido son el, de corazón. Primeiro porque o Manrique coñecino, pois como se coñece hoxe en día moita xente, que é a través das redes sociais. Entón penso que foi, non sei se foi hai 2 anos ou 3 anos, non sei, fíxome unha crítica a un dos meus libros, xenerosísima, bondadosísima, e eu a verdade é que quedei moi emocionada e dixen, pois mira ti, un home que me fai unha crítica xenerosa e non o coñezo de nada, como debo de estar facendo? E sentinme moi feliz. Despois, a cousa non quedou aí, senón que organizou en Pontareas nos seus venres de letras pois unha presentación onde nos invitou a estar a Luz Veloso e a min presentando a nosa obra, A Soidade das Medusas. Non, a Casa do Paralelo, sí, en paralelo. Bueno, xa non sei, xa hai de varias. E hoxe convídame a estarlo acompañando para presentar pois esta obra, Os Anxos Indecisos. Eu penso que non hai cousa máis bonita que te poidan propoñer hoxe en día, nos tempos que corren. Unha proposición de ser a presentadora dun libro, pois que maravilla, de ser a madriña dun libro. Eu veño encantada, o sea que as grazas tenos que dar a ti. A verdade é que este libro, eu se tivera que resumilo nunha soa palabra, se me tivesen que dicir, resumo o libro nunha soa palabra, nunha soa verba, pois eu penso que diría que desprende humanidade. Penso que coincide tamén niso Francisco e moitas das persoas que xa o leron. Os relatos desprenden humanidade por todas partes. E penso que non podía ser de outra maneira, pois vendo de onde veñen estes relatos. É certo que o primeiro que xa me sorprendeu do libro xa ven da cita inicial, que penso que está perfectamente escollida e que é moi acaída. É unha cita de Émile Cioran, que tiven a sorte de coñecer xa nesta presentación da Casa do Paralelo. Faloume Manrique dela e a verdade é que cando me falou diso entraron unhas ganas tolas de ler o libro, así que eu quero lervola a vos para que vos entren tamén esas ganas tolas de ler o libro. Entón, vamos a ver. Di así: segundo unha lenda de inspiración gnóstica, no ceo librouse unha batalla entre os anxos en que os partidarios de Miguel venceron os do dragón. Os anxos indecisos, os que se limitaron a ollar, foron arredados á terra para que nela tomasen a decisión que non tomaran arriba. Decisión tanto máis penosa en tanto que non tiñan lembranza ningunha do combate nin da súa actitude equívoca. Deste xeito, a causa da historia sería un titubeo, e o home o resultado dunha vacilación orixinal. A mí sempre me gusta poñerme del lado dos máis débiles, do lado dos que teñen incertezas, porque penso que unha das características que nos fai humanos pois é esa, a de non ter moitas veces certezas absolutas. Eu desconfío moito das certezas absolutas e gústame máis esas persoas que ás veces non o teñen claro, as que lle gusta reflexionar, as que lle gusta pensar. E hai moito diso neste libro. Unha vez lida a cita e tamén vista a maravillosa portada que lle fixo Iria, pois podemos ir vislumbrando que o que imos atopar nestes relatos. Eu agora quería preguntar a Manrique, que foi antes?
A cita ou os relatos? Foi antes a cita e a partir de aí surdiron os relatos ou foi xa cando tiveches os relatos que se te ocorreu? No, pois mira, eu a Ciorán coñecino, debe de facer como 20 anos ou unha cousa así, e faloume del, bueno, unha curmá miña, faloume de ese libro, Desgarradura, de outro libro que ten que se titula Breviario de Podredumbre, conseguín os libros, puxenme a follearlos un pouco, e o primeiro que atopei foi eso, esa cita que te acabas de ler. Eu que son un amante da tradición oral, impactoume moitísimo esa lenda, e tamén me impactou, por eso engadín ao final da cita esa frase que el pon ao final. Entón, pois de contar a lenda, cando di que a historia nace dunha dúbida e o home dunha vacilación original, non? Impactoume moito eso, de alguma maneira quedou remoendo aí durante moitos anos, dándolle voltas ao poder que teñen as decisións sobre nós, como ás veces decisións que consideramos que poden ser intrascendentes resulta que acaban cambiando a nosa vida sen darnos conta, como ás veces temos que padecer as decisións que toman outros e que a nos afectan, como ás veces nos vemos abocados a tomar determinadas decisións, non? Ese poder das decisións, de alguma maneira, somos o que decidimos, por decirlo así, non? Todo ese tema foi, dando voltas na miña cabeza hasta que un día me sentí a escribir e sen darme conta prácticamente empezaron a sair todos eses relatos con ese fío común das decisións, non? Así, desa maneira, foi como se foi formando o libro. Vale, pois casi me respondeches a segunda pregunta, pero eu quería saber como fora o proceso creativo de creación desta obra. Se hai un relato que foi primeiro, se ti sabías realmente que ías escribir un libro de relatos ou se a idea primixenia era outra. Un pouco iso, porque eu cando leo os distintos relatos, a pesar de que son historias totalmente diferentes e son personaxes que en principio non teñen que ver uns cos outros, eu sí que lle vexo un elo común, que ven polo que nos estabas contando. Son personaxes todos que están entre dúas augas, penso eu, que están nas marxes. Algúns personaxes incluso que viven dunha maneira marxinal, que teñen que tomar decisións difíciles. Todos eles supoñen que teñen que tomar unhas decisións que os van marcar dun xeito ou doutro. Entón eu quería saber, pois iso, se realmente ti tiñas estes relatos de maneira separada ou se foron xurdindo uns despois dos outros? No, eu cando concebín este libro, concebino de maneira global, digamos. É o segundo libro de relatos que escribo e o outro tamén naceu dunha idea originaria e dai foron tomando corpo todos os relatos, non? Houbo dous relatos que tiña escritos con anterioridade e que retoquei para incluir neste libro. Ao final un deles desapareceu, solamente quedou un deses que tiña feitos con anterioridade, non? Pero houbo que retocalo para adaptalo a ese concepto global do libro, non? E cando fago un libro de relatos gustame concebilo de maneira global, non me gusta andar recollendo un pouco como se fose o mítico coche escoba do ciclismo, non? Que van recollendo as cousas que se quedan por aí colgadas, non? Parten todos dunha idea concreta e trátase de desenvolver esa idea como considero mellor. Unha vez dito isto, tamén quero dicir que a pesar desa unidade gústame que os relatos sexan diferentes. Entón, hai recursos estilísticos, os tipos de narradores, ou, mil cousas que eu utilizo para, de alguma maneira, sorprender ao lector. Eu entendo que un escribe o que lle gustaría ler, e a mí o que me gusta cando leo que me sorprenda. Adiviño o final, dende a primeira páxina, como que me deixa un pouco floxo, non? Por moi ben escrito que estea, podo disfrutar da súa lectura, pero sempre me queda eso de que, non me sorprendeu, non? Eu quero que o lector se sorprenda, que non saiba como vai ser o relato que ven despois. Entón, por eso tamén esa variedade temática, esa variedade de recursos, en fin, todo ese... Falando, pois, un pouquiño do que estás dicindo, eu debo confesar que hai 3 relatos que son os meus predilectos. Ti me cabes. Que son, ouche dicir, son Sandalias de Sal, que é o primeiro, e despois gustaronme especialmente de Raza, e tamén me gustou moito A fragilidade do vidro.
son relatos, os teus, que son relatos de personaxes, onde os personaxes están, sen darte conta, tan ben artellados, que son perfectamente cribles, ou seja, creas personaxes que poderían ser perfectamente reais. E isto xa é unha eiva miña como lectora e non debería facer esta pregunta porque a literatura é literatura e non ten por que ter unha correlación coa realidade, pero a min gustaríame saber se te baseaches en personaxes reais, se te baseaches en experiencias reais. Eu penso sobre todo en Ivona, a personaxe da fragilidade do vidro, que realmente sí que me marcou, porque despois de ler o relato eu seguí pensando en Ivona, deixou en min un pouso. Ou tamén a personaxe, a protagonista de Raza, esa rapaza, esa xornalista pois tan decidida que toma pois iso, esa decisión tan difícil que non vos vou desvelar. E ese relato sí que dá así unha volta, un quebro que non agardas, sí que me sorprendeu. Entón, eu quería saber se... Seguinos, o sorprendeu. Sí. Eu quería saber se te baseaches en personaxes reais, se te baseas en experiencias reais. Sei que é xornalista, por lo tanto, en De Raza iso notase, non? Sí, a ver, eu son xornalista, teño dito moitas veces, son moi crítico co xornalismo que se está facendo na actualidade. Me parece que non vai por o camiño, pero fai bastante tempo xa que anda por un camiño errado, completamente errado. De alguma maneira, eso basease na miña propia experiencia. Con isto non quero decir que o que eu conto sexa real 100%, nin que eu vivise esa experiencia, pero sei que coñecín o mundo do xornalismo, coñezo o mundo do xornalismo por dentro o suficiente como para saber que eso está a pasar, non? E non quería falar deso, non? Expoñer esa cara menos amable do xornalismo. E cos outros personaxes, pois un pouco igual, non hai ningún que estea baseado nun personaxe real, pero de alguna maneira todos o están. Porque cando creas un personaxe e lle das unha personalidade determinada, pois sempre intentas facelo crible, pois ao mellor pensando en alguén que ti coñeces que podería responder a eses parámetros, aínda que non teña nada que ver co personaxe en sí, non? Pero pola súa personalidade ou polo que sexa, bueno, un pouco baseándote na túa experiencia intentas crear personaxes, pois eso, que sexan cribles e que parezan veraces, non? Hai outro tipo de literatura que crea personaxes incribles, Superman, por exemplo, pero bueno, tamén me interesa, tamén me gusta, pero non era o que eu pretendía facer con isto. Quería facer algo apegado á realidade, baseado no entorno social que vivimos, porque todos os temas, a maioría dos temas son máis ou menos da actualidade. Bueno, quería pues, un pouco reflectir eso, o que é a nosa sociedade actual. Tamén podemos observar que a meirande parte, por non dicir todas, porque eu penso que todas as protagonistas dos relatos son mulleres. Supoño que iso non é algo non é de casualidade. Perdona que che interrumpa. Hai quen me di que o último dos relatos, por exemplo, porque eu sosteño que todos os protagonistas son mulleres, e hai xente que di que o último dos relatos, o da Mensaxe na botella, que o protagonista é un home. E si, é certo, é un home o que leva o peso da narración, pero que actúa da maneira que actúa porque por detrás del hai unha muller. Non vamos a desvelar agora o contido do relato, non? Pero cando leades daredes vos conta de que aínda que non teña unha presencia permanente, é unha muller a protagonista dese relato. Noutros relatos incluso, por exemplo, o da modelo, non hai unha protagonista, hai dúas na realidade. A modelo e a directora da axencia, que de alguna maneira establece unha colaboración, non vamos a dar tampouco moitos detalles, non? Isto xurdiu un pouco, unha vez preguntoume un amigo se estaba feito a propósito ou non, e eu tive que contestarlle con aquel título de Pirandello, ni lo uno ni lo otro, sino todo lo contrario, non? Porque non estaba na miña idea inicial, pero resulta que fixen o primeiro relato, está protagonizado por unha muller. Fixen un segundo,
que tamén estaba protagonizado por unha muller. Fixen o terceiro e dixen, bueno, pois, vou a seguir nesta tónica, non? Non, insisto, non era a miña intención, pero ao final, cando o libro estaba a medio facer, decidín que sí, que esa era unha boa maneira de presentar este libro, e decidín continuar por aí. Por eso lle din protagonismo en todos os relatos de mulleres. Creo que é o momento de facelo. Poderíamos entablar aquí un debate sobre o papel da muller na literatura, que afortunadamente, gracias a xente como a ti e como a outras autoras, en Galicia está sufrindo un cambio brutal. Hai moitísimas mulleres que están escribindo moi ben e que de alguna maneira están renovando a literatura contemporánea, e ao mellor o que falta por traballar, ainda que elas acostuman a facelo, é o papel da muller como personaxe dos relatos ou das novelas ou do que sexa, non? Cando miramos a historia da literatura vemos que o papel das mulleres sempre é un papel secundario, sometidas a un home, son mulleres namoradizas. A ver, temos moitos exemplos que contradigo o que estou dicindo, non? Calquera de nós podería poñer encima da mesa media dúcia de personaxes de mulleres fortes e aguerridas, pero non é o habitual. Hainos, claro que os hai, pero non é o habitual. O habitual é máis esa muller sometida ao que o home di, non? Eu quería darlle un papel relevante á muller. A pesar de todo, hai personaxes que tamén responden un pouco a ese cliché. Ti falabas antes de Ivona. Ivona podería responder a ese cliché da muller sometida, pero é que chega un momento en que ela se revela contra ese propio cliché. Entón aí está a forza dese personaxe. Ou a modelo, tamén, que é un momento que... A modelo tamén, o que pasa que a modelo vese arrastrada pola directora da axencia, non? Pero bueno, quero dicir, cada vez falta menos, pero de alguma maneira hai que reivindicar tamén o papel da muller como personaxe, non solamente como autora, que o están facendo maravillosamente, sino tamén como personaxe forte, personaxe, bueno, de interese. Eso agradeces. Ti és creador tamén dun libro infantil, juvenil, Hermes, aprendiz de mago. De mago, si andaba por aí do recado. Sí, é que nunca sei se é de mago ou de bruxo, sempre me confundo. De mago, bueno. Publicado en Editorial Galaxia. Sí, tamén, por certo. E te metemos. Onde te sentiches máis cómodo? Notaches diferenzas a hora de escribir para nenos ou para adultos? Tes un proceso creativo diferente? Senteste cómodo? En realidade non, síntome cómodo en calquera terreo, porque as miñas lecturas tamén son moi eclécticas, gustame ler absolutamente de todo. Eu teño pasado maravillosamente lendo libros para nenos, entre eles o teu, xa cho dixen algunha vez. De alguna maneira, cando escribes, pois escribes tamén un pouco partindo do que lees, non? Se lees en un momento determinado lees literatura infantil, pois acabas facendo unha cousa máis para nenos, e se lees literatura para adultos, acabas facendo unha cousa para adultos, non? A min gústame traballar en distintos campos, facer cousas diferentes, o que dicía antes, o de sorprender ao lector, que non espere que o seguinte libro sexa igual que este, porque seguramente non o será, non? Igual que este non ten nada que ver cos anteriores, non? Gústame a narrativa, gustame moito a narrativa, gustame moito tamén o teatro, síntome moi cómodo tanto na narrativa como no teatro. Teño feito outras cousas tamén, poesía, ensayo, biografía, pero na narrativa atopome moi cómodo. Últimamente véxome moi cómodo aí. E no teatro tamén. Por lo tanto, Hermes, aprendiz de mago, que é unha obra de teatro, esa que conste que naceu por un cabreo, a de Hermes. Porque un día chegou ás miñas mans unha obra de teatro para nenos que viña avalada por un premio bastante prestixioso, defraudoume de tal maneira, pareceume tan mala, e desto estou falando fai xa como 15 anos, por lo menos, que dixen, pero xa está, eu se me poño a fago millor. Un pouco por autoprovocarme, dixen, serei capaz. Collen, sentei a escribir esa aí, eso, non? De feito, estuvo guardada durante moitísimo tempo nun caixón, non tiña intención de publicarla ni nada, hasta que o home me liou me pediu, non terás algo por aí para Galaxia? Si, home, mira, teño isto. E aceptou encantado de publicarla, non? Pero naceu un pouco por aí, por ese enfado, non?
Se o fixen mellor ou non, pois terá que ser outros que nos xulguen. Eu, humildemente, desde o meu punto de vista, penso que sí, porque aquela obra era moi mala, polo menos a mí así me pareceu, era moi mala. No, mira, ainda que choqueira a dicir, non me acordo, porque xa che digo, fai moitísimos anos. Porque é moi boa, que xa se esqueceu. Si, é que non, vamos, pasei páxina con ela, e ainda que che quixese dicir cal era, non sería capaz. Pero sei que pois eso, que naquele momento defraudou moitísimo. A mellor xa leo hoxe, pois non tanto, non? Pero naquele momento si me defraudou moito hasta o punto de instigarme a facer eso. Ás veces as cousas saen así, como menos esperas. A túa escrita é unha escrita áxil, é unha escrita sinxela, é unha escrita directa, é fácil de entender, non hai artificios innecesarios. Consegues algo que é moi complicado, eu como autora tamén dunha obra de relatos sei do que falo, que é conseguir manter o mesmo nivel, ou, bueno, sempre hai algúns que nos gustan máis, sempre hai outros que nos gustan menos, pero eu noto que mantiveches o mesmo nivel en todos os relatos. E como digo, é unha escrita sinxela, é unha escrita áxil, podes entender perfectamente e podemos acceder a ela perfectamente, porque, como vos digo, eu destacaría destes relatos a súa humanidade e tamén se percibe o cariño e o esmero co que foron feitos. A todo isto, gustaríame saber cales son as túas influencias literarias, tanto de autoras e autores galegos como de autores estranxeiros. Non me dixas agora unha lista. Todo Dios. É que non che podo seleccionar, porque, como che digo, gústame moitísimo ler, leo moito e leo de todo. Nos últimos tempos estou me centrando bastante máis na literatura galega, pero antes li moitísimas cousas de xente de fora. Non sei, influencias, pois bueno, desde os clásicos hasta a mellor xente menos coñecida aquí. Por exemplo, hai un tipo que me fascinou, que se chama Jorge Ibargüengoitia, que igual aquí non é excesivamente coñecido, ainda que, bueno, ten o seu público, non? Un escritor mexicano, a pesar de tres apellidos, bueno, que tería orixes vascas, así, Ibargüengoitia. Fascinoume moito a súa maneira de contar as cousas, porque o facía dun xeito como, dame igual a estructura, dame igual todo, eu aquí conto o que me apetece, vou soltando, non sei, era unha maneira como moi rocambolesca de contar, non? Pero bueno, ese é un nome de tantos, o primeiro que me ven á cabeza. Aquí en Galicia, por exemplo, pues podería decirche que me fascinou completamente un libro que pasou moi desapercibido de Marcos Calveiro, que foi 700. Pareceme unha obra absolutamente magnífica. Por aquela época tamén publicara Chelo Suárez unha obra que se titulaba, como era, Virxe do Cristal? Non. Era dunha Virxe, pero non... Si, algo de cristal, non sei que me pareceu... A Venus do Cristal? A Venus do Cristal, que me pareceu absolutamente maravillosa por como estaba escrita, por a linguaxe que utilizaba. Non sei, habería moitísimos autores actualmente. Bueno, eu confesei unha vez que este libro naceu un pouco por culpa túa, entre outros autores, non? Xa teño 4 motivos de agradecemento. Bueno, cando lín A soidade das medusas, encantoume ese libro, pareceume maravilloso e animoume moito para empezar a escribir. Non é que, como se diría eu, que me inspirase nel, ni nada deso, porque además que é completamente diferente, non? Pero, de alguna maneira, o que comentaba antes, eso das decisións andaba aí remoendo e non daba saído, e a historia das medusas a min axudoume a sacalo fora, non? Así que aí tamén ti tes moito que ver en isto, por eso quería que estiveses aquí. Moitísimas gracias. Bueno, moitísimos outros autores, hai tantos que non sabería que dicirche. De todas formas, antes comentaches que houve 3 relatos que a ti che gustaron máis que os outros, falas de que manteñen todos unha mesma línea. Creo que teño que darche a razón con eso, porque o que estou recibindo é unha cousa bastante curiosa por parte da xente, amigos que me comentan e tal, e que cando lles pregunto cal foi o relato que máis che gustou, cada un dime un diferente. Entón, eso significa que non é que haxa un que destaque sobre os outros. O da xornalista de raza é un que me comenta moita xente que lle gusta, o de Ivona tamén, non?
a fragilidade do vidrio, pero non sei, cada un supoño que se identifica como un tema ou por a razón que sexa, non? Pero cada un vai me dicindo un relato diferente. Eso penso que é porque existe ese nivel máis ou menos igualitario entre todos, non hai un que destaque sobre todos os demais, que sexa unha hostia en vez de sobre os outros máis ou nivel, non? Para ben ou para mal, penso que é bastante uniforme nese sentido. Bueno, a ver, aquí rematando, eu tamén quero darvos pé a que poidades facer preguntas se queredes, entón queríalle preguntar a Manrique xa por último, en que proxectos novos andas embarcados, se poden contar? Pois agora mesmo nada, pero teño varias cousas na cabeza, teño algúns traballos a medio rematar que non sei nin como sair deles, e teño algunhas ideas para empezar cousas novas, eses que teño a medio rematar por o momento vou non seguir deixando de lado para o futuro. Teño algunhas ideas novas, quero empezar a escribir unha historia, probablemente xurda unha novela de aí, pero aínda non hai nada decidido. Tamén quería deixar pasar todo este barullo das presentacións e agora o Nadal e tal, e de cada ano que ven a ver se me meto xa en serio con ese proxecto. Vale. Pero vamos, non che podo avanzar nada porque a min pasa unha cousa, non sei se aos outros autores lles pasa exactamente igual. Bueno, eu sei que hai xente que cando programa unha novela ao mellor está 2 anos sin escribir, documentándose, preparándose a novela, incluso por escenas, escena por escena, os personaxes e tal, e unha vez que xa o teñen todo na cabeza, séntanse e un par de meses pois teñen a novela feita, non? Porque todo o traballo o fixeron antes, non? A min así resulta moi difícil traballar, cada un ten o seu sistema, eu non teño nada que ninguna pega que poñer, evidentemente, non? Pero eu cando teño unha idea necesito ver como esa idea vai crecendo. Entón necesito sentarme, empezar a escribir e ao mellor esas páxinas despois acaban no lixo, pero é a maneira de arrancar e de empezar a ver que eso vai tendo certa solidez e vai collendo certo empaque, non? Que quero decir con isto? Que ás veces empezas cunha idea moi concreta, pero resulta que según vas escribindo a idea vai evolucionando e acaba convertíndose en algo diferente. Eso pasoume coa outra novela que escribín, que a personaxe protagonista, podo confesalo, dende o principio tiña a idea de matala ao final, pero non puide, porque non, que se me revelou. En serio, pasoume tal cual vos lo digo. Foi crecendo de tal maneira que chegou un momento que dixen, pero como vou matar? Non podo matar a esta tipa. E ao final sobreviví. O spoiler en todas as reglas, non? Xa a última cousiña que xa é unha dúbida persoal miña. O lugar onde se ambienta a fragilidade do vidro é Vigo? Porque non sei se menciona en algún momento, pero eu imaginei todo o tempo que era Vigo. Pareceme ben, podería ser. Non é Vigo, pero tampouco, pero podería ser, porque non é ningún sitio concreto. Creo que ningún dos relatos menciona ningún espacio concreto. Bueno, o primeiro sí, perdón, sí. O primeiro sí, que se menciona Vigo, entón claro, eso pode levar a pensar, porque máis ou menos todos poderían suceder nunha cidade con mar. Hai un par de relatos que teñen que ver con mar, non? Podería ser a mesma cidade en todos, poderían ser cidades distintas en cada un deles, eso queda a interpretación do lector, non? Por eso tampouco quixen, o de Vigo sí, pareceu, o do primeiro relato me pareceu relevante, pero nosotros non está pensado en ningún sitio concreto, sí, podería ser Vigo ou podería ser calquer outro lugar. Pois agora vouche pedir que nos leas así para rematar un fragmento da fragilidade do vidro para que lles entre aí a comisión. O principio? Veña, sí. O que queiras, sí, ben? Vale. Vou ler o principio, pero despois vou saltar un pouquinho máis adiante porque hai un parágrafo que me gusta moito. Quero compartirlo con vos. Bueno, a fragilidade do vidro comeza así. O mundo parará de rodar antes de que ti poidas mercar o meu amor. Esta frase, de tantas veces repetida, deixou de ter significado entre os clientes habituais do Neptuno, o máis antigo dos bares ancorados no Peirao.
que na pronunciaba de cote co seu acento balcánico tatuado en cada palabra, era Ivona, un pelello decrépito con forma de muller ou o que quedaba dela. E facíao como a quen recita un verso de algún poeta maldito. Atrapaba a súa rabia entre as capelas dos ollos a medio entornar e cuspía cada sílaba con carraxe. A Ivona tróuxonola ao mar unha mañá de verán. Chegou arrolada polo frescor das primeiras horas do día. Baixou as escaleiras dun vello paquebote entre a recendo a salitre e a ervas de San Xoán. Era unha moza nova e bulideira que ciscaba inocencia e galanura polos ollos. De carácter xovial, chegou ensarillada no brazo dun Adonis de cartón pedra. Un home con feituras de galán e comportamento canalla, deses que engallolan, ao tempo que cuartean o corazón. Deixara todo o que ataba a súa terra por percorrer o mundo cabo dun amante idealizado, pero na primeira parada que fixeron, o aprendí de Casanova abandonouna por unha loira incandescente e sofisticada, de feituras tentadoras, de sorriso seductor, de andares provocadores, tan falsa e artificial como a él. A ausencia trouxo consigo un arreguizo que lle subiu polo fío do lombo ata asentar no entendemento, un calafrío que lle nubrou a razón, e dende ese intre, Ivona ficou estática, fondeada para sempre na mesa do fondo do Neptuno. Ivona acostumaba a chegar ao Neptuno antes de que albease o día. Diríase que tiña medo a estar ausente se aquel polo que agardaba aparecía de novo. Cando eu erguía a cortina de ferro con ese estrondo tan molesto, tapaba as orellas con forza e pechaba os ollos como se deste xeito escorrentase algún mal agoiro. Esperaba fora a que alzase as persianas e prendese as luces. Entón, e só entón, cando o escenario estaba preparado, entraba no Neptuno coa cabeza ergueita e o andar decidido, igual que se entrase nun restaurante de alta condición. Tentaba despregar unha inexistente elegancia ao seu paso. Semellaba unha vedete decadente perante un público que aplaudise con arrogancia o seu abatemento. Ou quizáis unha boneca de farrapos que soña con ser unha elegante boneca de louza. Si queredes preguntarlle algo a Manrique. Que non sei se preguntas moi difíciles. Pois se non hai preguntas, imos dar por pechado aquí este acto. Grazas a Iria pola entrevista, a Manrique, sobre todo grazas a Manrique por este libro de relatos. Esperamos que lle poñas punto final a alguna desas historias que estás traballando agora e que μας envíes para que vas poida ler. Mais nada, moitas grazas e queda aquí asinando. Presentación do libro O libro dos trens. Desta colección de relatos que se titula O libro dos trens, é un proxecto da editorial Galaxia, do noso editor Francisco Castro, que contactou de xeito individual, que eu saiba, por lo menos comigo, vía email a finais do 2018, creo que foi a finais do 2018, un email moi breve, por lo menos o meu era bastante críptico. Queres participar nunha colección de relatos sobre trens no sentido amplo? E eu pensando, sí, por suposto que quero participar, pero non tiña ni idea de quen me ia acompañar nesta viaxe. Estuve encantada de compartir colección con 10 autoras e autores,
Catro deles estamos aquí para, bueno, para presentar esta antoloxía hoxe, pero en total pois somos Ana Cabaleiro, Ana Figueiredo, que está aquí, Antonio Piñeiro, Arantxa Portavales, Daniela Osorei, Diego Girández, Iria Collazo, Miguel Anxo Fernández e Víctor Freixanes, e máis eu. Se vos parece ben, pois vou dar paso ás miñas compañeras e compañeiros para que falen dos seus relatos. Pois temos tempo, falarei eu tamén. Si che deixa o ollo. Vale, bueno, pois moi boa tarde. Eu son Ana Figueiredo, poño a única vez que vou decir o apelido, porque a mí parece moi raro, moi de cole, o de decir os apelidos, pero como hai dúas Anas, para que nos aclaremos un pouco. Aí vai ver a Nila, que me emociona. Nada, sobre todo, pois o que... Pero ti és Ana con dos Ns. Eu son Ana con dos, pero eu non o pronuncio, non fago Anna. Eu son Ana con textos en promesas. Moitas grazas, sobre todo, a Maribel e a Gonzalo aquí en Cartabón, porque este é un libro que, como ben dixo María, é unha proposta, a mí me parece das máis ilusionantes desde a literatura galega e desde unha editorial, porque ao fin e ao cabo son chamar a 10 persoas que ao final sí que vas sabendo un pouco quen vai escribindo. Nos chegamos a coñecer a 5 nomes, pero que crea moita tensión e que crea moita emoción. E a proposta da editorial tamén é que 10 persoas que non sei con cal é o criterio, nin tampouco lle dou moitas voltas, como se o do bingo de meter unha man e que saian os nomes, pareceme estupendo, pero que son 10 visións de como é a literatura durante o ano que se elabora esta proposta, non? Entón, en 2019, pois que visións había desde a literatura galega, como actualizamos a literatura galega dentro dun marco pois galego, europeo e mundial, porque ao final tamén somos criaturas do mundo, non? E viaxadas. Co libro dos trens, pois os trens nos levan a eses lugares, a un montón de recordos, a un montón de momentos de infancia. Entón, a mí pareceme un proxecto, un catálogo moi emocionante. Ademais, son relatos, como ben decía María, para a vida que temos agora, isto de poder ler un relato que lees un anaquiño, acabas un relato, pousa o libro e non pasa nada por non ter que continualo e podemos ir traballar e despois seguir con outra historia, pois tamén me parece moi suxerente. Entón, pois eso, ainda que Fran non está hoxe aquí, que nos fixo isto de ir a presentar a Moaña, non lle perdonarei na vida. Pois moitas gracias a él, sobre todo moitas gracias a Cartabón e a Maribel e a Gonzalo por o que fan. É moi emocionante que un proxecto como este, que no fondo é a ilusión de 10 persoas que sí que ven a literatura, como decía Lamour, como un deus, o que lle rezamos, en o que vivimos e o que adoramos, en o que somos felices, nos deades un espazo. E que ademais intentedes comunicar esta paixón coa cantidade de xente que entra por esa porta, que a veces non é fácil, e eu teño vos visto sobre todo en feiras, ou sea, aquí, falar ca paixón da que falades da literatura, eso contaxia, se non é algo imposto, e, bueno, de grazas. Rematados os agradecementos, eu vou vos falar un pouquiño da miña experiencia e o meu relato. A mí tamén me chegou un mail, como a María, críptico, queres participar no libro dos trens, o meu poñía é como o libro dos libros, pero con trens. E dixenlle, vale, porque xa estábamos aí pendentes dese proxecto. E cando pensaba en que escribir sobre os trens, pois ocurréronseme moitas cousas. A primeira imaxe que eu tiña na cabeza foi falar da miña primeira viaxe en tren, que foi desde o Carballiño a Ourense con miña nai. Eu era moi maior xa para ir en tren, non, pero eu debía ter 15 anos ou así, é raro unha primeira viaxe aos 15 anos. Facíame moitísima ilusión. A situación da miña familia era moi precaria nese momento, entón como era un tema que me poña moi triste, dixen este non. E fixe moi ben, porque aquí Miguel Anxo Fernández, o que non sabíamos que iba a escribir con nós, escribiu sobre esa estación do Carballiño, que tamén me fai moita ilusión, porque un dos mestres canteiros que a fixo foi o meu bisavó. Entón, pois, ao final apareceu aí, no? Que un pouco a maxia da literatura. E funme cara a un dos espazos físicos que a min máis me quenta o corazón no mundo, que é Vigo. Eu estou moi contenta de estar aquí,
Eu bromeo tamén moito ca xente de aquí de que como no fondo son de Ourense, pois o meu destino natural é acabar en Vigo. E vexo que os anos, pois sí, o sea, non é só Samilo que me tira. Entón, a min esa viaxe de Santiago a Vigo... Santiago Guixar. Guixar porque me gustan moitos guindastres, pareceme maravillosa esa imaxe, e despois descubrín aleatoriamente o concepto do espacio Nemo. Entón, claro, xa metes a Nemo, Vigo, Verne, é que estaba aí. É un relato que fala de oportunidades perdidas, pero non de oportunidades perdidas porque pasou o tren e cheguei tarde. É unha persoa que ten tantas dúbidas de a onde ir que elixe perder o tren. Cada día vai á estación de Santiago de Compostela, merca un billete para Vigo e mira como marcha o tren. E di, mañá saí forte, mañá vou entrar. Mañá sí, porque sempre haberá outra oportunidade. Ás veces pensa que esa oportunidade vai marchar e obviamente pois isto ven dunha loita interior. Entón eu vos convido, non vou a destripar moito, pero vos convido a que acompañedes a ver se en algún momento sube a ese tren de Santiago e non baixa e chega a Vigo, e sobre todo que acompañedes tamén neste momento no que o mundo se para e lle di a ela que está moi ben que ti teñas dúbidas, pero que a túa vida non só depende de ti, hai moita xente ao teu redor que está pendente desas decisións que non tomas. Entón, pois, hai que facer algo. Eu vou ler un anaquiño pequeno, un teaser, e dou a palabra aos meus compañeros. Vamos a ver. O espazo Nemo é o lugar máis afastado da terra firme. Sei que no noso planeta está a un 2000 km de algún lugar do Pacífico. Mentira. Eu sei, ben o sei, que o espacio máis afastado de terra firme, o espazo Nemo, é Guixar. Do mesmo xeito que sei que nesa estación existe unha ilusión óptica, ou do tempo, que nos lugares de tránsito se move cara adiante e cara atrás sen permiso da cabeza, establecendo unha inexplicable relación de superposición. Así, entre as 17:25 do reloxo do recibidor preto da billeteira e as 17:26 que marca o vetusto reloxo de forxa que mira cara as vías, non hai un erro humano. Hai un pequeno lapso temporal. Un lapso en que con precisión matemática, coido que non hai precisión mellor, collen 2 aloucos, 3 adeuses e unha moeda de 2 céntimos. A moeda é o máis importante, só as moedas de 2 céntimos levan unha vía tatuada no gume metálico. Levo unha no peto, moi preto dese anaquiño de cartón que anuncia o futuro. E o futuro é que ás 19:15 estaremos chegando a un punto difuso no medio do Pacífico. Non ten sentido. Porque o futuro non ten esa exactitude matemática, non ten vías tatuadas polas liñas de molde. O futuro derrapa e descarrila sen necesidade de camiños. Por iso miro o reloxo que olla cara as vías, longas e metálicas, quentes, coa vibración do convoi que as monta cara ao atardecer, e dou un paso atrás para retroceder no tempo. Collo aire, rememoro o cheiro a mar que sempre soño que tes e nunca che dei atopado na pel. Será que falamos do mar, pero nunca tiramos a roupa para mergullarnos. Musito 3 adeuses e tiro do peto unha moeda de 2 céntimos. No pasado, ás 17:29, observo a baíña de metal das 17:30 arrancar cara ao mar, na dirección exacta dos meus desexos. O cartón na man anuncia a perda de case 10 euros e o descarrilamento do outro futuro. Non pasa nada. Mañá será outro día. Ao saír, escollo non cruzar a ollada con aquel home blindado, deshidratado, no seu pazo de cristal. Voulle dar a palabra a Diego, porque aquí o vexo disposto. Moitas grazas. Hola a todas e todos. É un placer estar aquí. Eu tamén recibín ese correo, maldito. Bendito correo. E me subiu a este vagón. Deixareme que faga o mesmo que Ana. Grazas a Cartabón, porque entrar aquí arrecende a traballo diario para a nosa literatura e, sobre todo, fe na nosa literatura, que eso é moi reconfortante. E moitas grazas. A min mandoume ese correo Fran, e cando recibín ese correo, o primeiro que pensei, bueno, foi dicir que sí, como María, evidentemente, pero foi, non teño nada que ver cos trens. E mandei o correo, porque eu son un tipo que cando escribe ten que estar cun pé na terra. Despois se me vai a olla, deliro, pero eu teño que ter un horizonte de realidade para poder escribir.
eu non atopaba nada ata que mandei ese correo de confirmación e decateime de que o tren tamén estaba na miña vida, como no vida de todos prácticamente. O dicías ti na entrevista da SER, creo, non? Que ao final todos temos unha historia nun tren. Paseime 6 anos viaxando en tren a Santiago de Compostela cando era estudante, con todos os libros, paisaxes cambiantes, cancións nun Discman, facemos os vellos xa, conversas, 6 anos viaxando en tren. Despois, aparte, pensaba como se fora de menor a maior. Despois, tive un accidente de tren gordísimo. Eu non me acordaba, até o meu pai, que se acordará, non me acordo do ano. Eu viaxaba a Lisboa, chocamos de fronte contra outro tren, foi brutal. Abrimos telediarios de todo o estado, e fomos portada de todo o estado con aquel accidente. E é como si eso o tiña completamente esquecido. Xa tiña unha excusa para escribir un accidente de tren. Pero decateime de que non era o máis importante da miña relación cos trens. Eu son do Porriño. O Porriño é unha vila dividida por un paso a nivel na que morreu xente. Un paso a nivel que dividiu un pobo que divide. Un pobo dende hai máis dun século. Bueno, ainda por riba eu sempre viví nun edificio prácticamente toda a miña vida pegado nunha estación de ferrocarril, é dicir, todos os trens do mundo viñeron a min de repente. Pois sí, a verdad que... E decidín escribir sobre iso. O funeral partido de Xoana Acosta, que é o título do meu relato, é a historia dunha muller combativa dende a mocidade que quere que o paso a nivel desapareza da súa vila, porque o paso a nivel divide a sociedade e o paso a nivel fai que se miren mal, porque que unha parte do pobo se desenvolva dun xeito e a outra se desenvolva moito máis lentamente. E deixadme que lea este parágrafo porque vais entender precisamente o que quería decir. O paso a nivel divide a vila en dúas dende hai máis dun século. Os habitantes, cada vez que o atravesan, estralan como unha barra de pan acabada de cocer e partida en dous. Porque dende finais do século XIX a vía do tren creva as relacións dunha metade da poboación coa outra. Todos se cruzan como extraños, fraccionados e inmunes a unha posible empatía entre dous bandos. Considéranse así aínda hoxe bandos, os de aquí e os de alí. Os do bando do leste foron os primeiros en dispor dos mellores servizos. Para eles foi o primeiro supermercado, a farmacia e o ambulatorio, o cheiro a practicante, os primeiros pubs para sobarse, os escaparates que marcaban as modas. No oeste, en Troques, só se notaba verdadeiro movimento os domingos, cando o equipo xogaba na casa. O alcalde mandara construir un campo de fútbol de terra nese lado da vía, cando lle dixeron que comenzaría a aplicarse a lei DON. A min sempre tive a sensación, eu como porriñés, de que me pasou un pouco o mesmo. É dicir, todo aquilo que estaba no outro lado da vía non era porriño. Incluso hai un Freud ali. É dicir, hai un Freud ali. Pero vive xente ali. E hai xente que está, que é exactamente igual que nós, e que era a vida igual que nós. Xoana Acosta loita dende a mocidade porque o paso a nivel desapareza, ese paso a nivel que parte esa vila pola metade, e a súa vida é tamén destrozada por unha violación brutal. Unha violación estarrecedora que fai que a vida de Xoana quede completamente esnaquizada. Mais ela négase a esquecer esa violación, pero non lle quita folgos para seguir loitando pola súa causa. E ao final é casi unha metáfora de que a vida de Xoana quedou partida igual que a súa vida, pero non lle quedou outra que seguir para adiante, e sobre todo con esa idea de que a vila volverá a ser unida. Se o consigue ou non, pois tedes que ler o relato.
un trociño máis que a conversa que ela mantén coa súa tía, e que me parece moi gráfica, e que di: un paso a nivel é un síntoma do pasado, tía. Non ves que hai sitios en que xa andan os trens por raíz que van por riba da xente? Xoana contaba a Flori a iniciativa completamente enamorada da súa causa, e sabendo que naquel momento ningún home podía ofrecerlle a velocidade desa adrenalina. Non deberías meterte en politiqueo, Xoana. A tía lía a última novela de Humberto Eco sentada no chanzo da porta de entrada. O outro día preguntoume por ti, Esteban, o xefe de almacén da fábrica de mobles. Dices, eu non quero traballar nunha fábrica de mobles, que fago eu nunha fábrica de mobles? E lle di a tía: cómodas e sinfonieres. Cómodas e sinfonieres, Xoana. Que carallo, que non quería facer cómodas e sinfonieres, con todos os meus respetos para os ebanistas, pero ela que quería era continuar a súa vida combativa, loitando pola súa causa. É un relato de dor, de valentía e de revolución interior contra as cómodas e os sinfonieres. Moitas gracias. Bueno, boas tardes. Eu, pola miña banda, bueno, antes de nada quería, porque estive escoitando antes, bueno, grazas a Cartabón tamén, que non nos coñecíamos ata hoxe, pero espero que teñamos máis ocasións gratas como esta, que me verdad que é un lugar entrañable, encantador, e teñen razón os compañeros cando din. E grazas a vos por asistir e acompañarnos na presentación desta pequena obra conxunta, que esperemos que o tempo lle dea unha certa dignidade, non digo grandeza por non ser soberbio, pero a figura do home lobo, do suicidador que aparece aí, que é interesantísimo, porque o teu relato trataba de como dunha persoa que se quere poñer en busca o movimento da súa vida, pero non é capaz. Parece que está atascada nunha especie de círculo vicioso burocrático, no que representa a taquilla, e de repente aparece o home lobo que lle turra da man e que a leva a unha situación de un clímax case en negativo final, que non revelo tampouco, pero como, por que meteches ese choque aí entre o positivo do arranque? Voume a ver se me atrevo a moverme. Digo porque como lector me quedou esa intriga. Vas a facer unha cousa, preséntate e penso, porque non son varias cousas, entón é moi fácil de É verdade. pero decir a que non leo, seguramente tens que pensar en non revelar demasiado. claro, neste caso eu botolle a culpa sempre a Camilo Franco. Calquera cousa rara que apareza nos meus escritos, probablemente se xa culpa del en algún momento. Por lector ou por suxeridor maligno, pero déxame darlle unha volta para que a xente que non lea diga, claro, como o final tal, pois... Eu sei, eu sei. Claro, pero o resto da xente me parece un pouco... Ese señor é ela. Ese O señor... me cae en Antonio. non sei. Non sei se o me cae en mí. Bueno, ela... A mí costame moito a muller barbuda, por exemplo. Eu son moi fan da... Eu paso moi ben escribindo a muller barbuda. Bueno, ten algo de core, entón, pero é que me sorprendeu o contrapunto ese tan... O paralizador contra o dinamismo que parecía que levaba o personaxe principal, non? De querer botarse, aínda que tamén está amarrada pola súa propia anquilosada, claro. Hai unha entrevista que lle fan a Miriam Ferradans, que seguro que coñecedes, gran poeta de Bueu, en un obradoiro, ela lle di a xente que vai ao obradoiro, para facer literatura, o que tens que facer é escribir con musicalidade, escribir con corrección e darlle unha boa hostia ao lector. Aí estamos. Entón, pois eu creo que é o meu xeito, porque que diste, está esta muller así un pouco navegando nun mundo raro, pero idílico, estática, e de repente aparece un elemento dinamitador total, que é ese home lobo, pero non vou decir por qué. Non digas por qué. Vale, deixámoslo aí, que me parece que che metí nun compromiso sin querer. Non, eu non lle teño medo a nada, creo. Bueno, pois pola miña parte o que eu xa tiña pensado, que me propuxo amablemente María, que explicáramos un pouco do noso, pero eu xa tiña preparado de outra maneira, intentarei ser un pouco ilustrativo do que quere ser o libro, para ver si, dende o meu punto de vista, lle podo
incentivar a alguén a sentir este atractivo, que empezo por decir que a min me provocou. Podo decir aquí que foi un dos mellores, ademais do experimento, da experiencia colectiva, foi un dos mellores conxuntos narrativos que caeron nas miñas mans nos últimos tempos. Non quero decir en calidade, porque eso é subjetivo, pero en cantidade sí, porque eu son un lector fuerte, son un lector moi numeroso, entón, en estes últimos tempos caeron moitos libros nas miñas mans. Este, afirmo que é destacadamente valioso. Supoño que pola diversidade dos enfoques e pola variedade dos plantexamentos, a diversidade de traballo dos propios autores, pero bueno, o que quero entón é dos moitos posibles, digamos, alicientes que se poden comentar ou falar, pois truxen aquí 3 ou 4 para ver se son capaz, porque tamén, como é unha obra que non é toda miña, claro que é difícil, entón se me trabuco, correxídenme sobre a marcha, por favor, porque son moitos autores e os títulos podo trabucalos e pasan esas cousas, non? Pero bueno, estes 3 ou 4 alicientes, por exemplo, sería un que lle afecta a maior parte dos relatos, aínda que non a todos, que é certamente unha combinación bonita, atractiva para o lector, e póñome eu mesmo, estou desde o punto de vista lector, xa digo. É esa fusión da viaxe material ou da viaxe física coa viaxe interior, introspectiva, que aparece, por exemplo, pois a través da memoria, non? Aí falaba antes, non sei quen foi xa, bueno, do relato de Freixanes, ou non, o de Miguel Anxo Fernández, o da Nenez, que se retrotrae porque fala do tren que pasaba pola súa vila Ourensá, entón remexe en varios episodios, a través deles fai un cadro memorístico que é parte desa forma introspectiva que o fai moi dulce, moi ben. E outro, o de Freixanes tamén, que se parece, pero compón unha aventura ca mesma retrocesión á memoria, non? Entón, aí estaría un exemplo, o seguramente o máis interesante, o que máis me edulcorou a min o momento lector foi o de Megalaya, de Iria Collazo. Iria Collazo, non sei, aquí prohibeume Ana facer spoilers desa palabra. Vou a facer unha breve introducción. Pero vou explicar porque é que... Xa sei. Non podes facer todos os spoilers que queiras, menos o final, porque eu esta semana pasada fui unha presentación e houve unha persoa do público que levou a última páxina. E nos deixou moi marcados. De feito, ninguén se ergueu porque ninguén me esperaba que fixera iso. Eu peco deso moito, a verdade é que xa me berraron máis dunha vez. A ver se son capaz logo. Pois Iria Collazo o que fai é comeza narrando a viaxe dunha rapaza que vai no tren en dirección a Algures despois de sufrir un quebranto na súa vida, na figura do seu mozo, según se desprende da miña lectura, e decide marchar cara ás rexións do Himalaya, do norte da India, Nepal, ata que atopa ali nunha desas aldeas, pois, esa sensación que é tamén moi literaria, que todos coñecemos, do que significa a viaxe no romanticismo, que tamén recolle o punto afastado do mundo, que ten mesturado de exótico toda unha carga de enseñanza para que non vai a visitar, non? Para que, entón, a rapaza recibe eso, e nun fabuloso final cargado de simbolismo cun paxariño, que non o vou a contar. Pero está moi ben, porque mira, vas soltando, pero dis que non o vou contar. Isto como cando acabas aí a novela... Xa dixo paxariño. Paxariño, hai moitos paxaradas e paxariños. Eso hai, pero bueno, paxariño... É unha se queres pista. podes te vengar de Iria, que está tamén en Moaña. Se queres contar finales... Pois é verdad. Botasme a culpa a min, que é amiga... Non me tentes que o conto, entón... Pois ese sería o exemplo máis, digamos, máis sustancial de viaxe introspectiva mesturada de viaxe material aquí. E outra sería, outro dos alicientes que quería valorar eu sobre o libro é o de a viaxe existencial ou a viaxe incluso filosófica da rama do existencialismo, que trata moi ben o primeiro dos relatos do libro.
que aparentemente parece un relato enumerativo, non? O de Ana Cabaleiro, non? Ana Cabaleiro fai unha réplica personalísima e baseada nunha situación galega, personal nosa, a través da estación, do tren, da viaxe e dos seus asuntos, fai unha réplica de Samuel Beckett, naquela obra famosa de Esperando a Godot, unha semana agardando por Godot, onde exactamente a cada outra forma de transmitir o mesmo que pretendía o xenio aquel, non? Que a ver se unha variña ven por aí un día e nos toca a nós con esa xenialidade que estamos lá buscando como ouro nunha mina. Entón, a enumeración de obxectos, de situacións, lugares, acontecementos, vivencias, imaxes que aparentemente se van repetindo na mente do observador que as narra, que o narra así, o enumera, sen decatarse de que el mesmo é un obxecto se é visto dende a óptica de outro observador. E non conto o final tampouco porque me poden aquí berrar, pero xa vedes que vai sendo interesante e que non ven a dicir máis que aquela mesma fórmula que utilizaba Beckett, non? O valeiro da existencia humana, o mesturarse nada máis que entre o conxunto dos obxectos cotidianos e anodinos do mundo, que ven a ser unha das máximas do estudio existencialista na filosofía e na historia, non? Pois é tan interesante como iso. Outra faceta sería xa máis literaria, e vou rematando, sería o delicioso trato máxico-realista que fai algún dos relatos. En este caso tamén ten ingredientes comuns a varios, non? Pero escollín sobre todo o de Daniela Sorey, con Gringa, porque un rapaciño que acompaña a unha vella e dille que óense rumores de que está chegando o tren, cando o que temos diante é unha estación deserta que fai tempo que foi abandonada. E a partir de aí a Sorey vai facendo caer no relato unha serie de personaxes desafiuzados, unha serie de personaxes maltratados, que o que nos leva a un final do que tampouco podo contar demasiado, a través dunha estación esperanza, na que precisamente é o feito de estaren ali, nesa actitude, o que lle dá valor a unha vida. É outro enfoque, non? Pero non podo contar o final. Porque cada un deles, cada un dos relatos aquí, afortunadamente, verdad, cada un ten unha espoleta final de, como se diría en palabras coloquiais, bueno, non o digo, que me dá vergonza, carallo, vale? E o último sería, interesoume moito o de Diego Giraldez, o que xa o explicou ele, polo tanto non vou entrar aí, pero é que precisamente é esa viaxe vital, unha vida inteira, tocada por un feito exóxeno, o feito exóxeno dun accidente nun paso a nivel que lle abriu os ollos a Xoana Acosta, entón aí ven a dicotomía que nos narra Diego, interesantísima, moi fermosa tamén, moi bonita. O final, el contou algo máis do debido, pero non vou a ser eu que o reproduza, para que non me vere nadie. Pero moi bonito, con ese paso a nivel indicando o quebro de dúas liñas, de dúas rexións vitais, e máis no medio delas a vontade da protagonista, que tamén é crevada nun accidente, nun percance grave na súa vida, que a leva, vaina declinando cara a ese final, que tampouco quero contar, pero que contou el, non? Entón esas 4 serían, dixen 4, non, máis ou menos, sí. Esas 4 serían as que escollín eu para o tempo que se nos deu aquí, que tampouco é moito, e non pode caber. A complexidade que teñen tamén o resto dos relatos é bastante potente. Está o de Arantxa Portavales, que era, como se chamaba, o de Arantxa Portavales, hai unha dirección e 2 sentidos, onde aparece
a viaxe dunha muller cas cinzas da súa nai nunha urna funeraria e un embrión no seu ventre, os tres xuntos. Entón, tampouco vou contar, pero é que é unha delicia seguir o relato de Arantxa, Ana Rodríguez Figueiredo xa falou dela, e María, a besta de María Alonso, é o máis dinámico posiblemente. É unha viaxe cara a Ciudad Juárez, non? Ciudad Juárez, o polígono industrial, que tampouco vou dicir como remata, pero que ten un punto de violencia sana e literaria que dinamiza tamén, axuda a dinamizar o conxunto dos relatos. Aí no puesto no que está metido, dalle unha vivacidade ao libro que a fai tamén interesante. Entón, como vedes, é unha Macedonia moi atractiva para min, xa digo. Repito, un dos máis interesantes que tive nas miñas mans, e teño aquí moi ben coidadiño para guardar na miña biblioteca, e invítovos a vos, si fun capaz de encendervos a chispa con algunha das novas que vos vin dar, pois invítovos a collelo e a lelo, que creo que polo menos o gusto ou o non gusto é subxectivo, cada quen ten o seu. Eu non vou caer en esas, cada vez que oigo esas cousas de me atrapa e me tal, xa me dá repeluxe. Eso non me gusta a min. Pero sí que vos vai a aportar algo. Este libro vai vos a aportar literariamente, estéticamente e intelectualmente algo seguro. Eso é o que quería decir. Bueno, pero eso toca vos a vos. No, o meu é unha frase, que é verdad, que ora carallo. Non me falates do teu. No, o meu é unha historia de amor extremo na Compostela dos anos 80, onde se mestura drogadición con devoción, quizáis un final un pouco máis triste que os outros. Pero moi intenso. Bueno, gracias. Bueno, como mencionou Antonio Abesta, que é o meu relato, pois vou comezar con... É brutal. O convoi diminúe a velocidade así como pasa pola zona onde estamos esperando. De súpeto, aquel silencio que nos acompaña convértese no maior dos estrondos. O chío da bucina, o renxer das vías, o bruazo da xente, os berros de alento. Pero eu non escoito nada, soamente a miña propia respiración. Comezo a correr en paralelo para coller a velocidade da besta, tan grande e majestosa que parece que vai acabar con todos nós. Polo camiño tropezo con alguén que cae ao chan. Con sorte, lonxe das vías. Estendo o brazo para intentar enganchar algún vagón, pero non atopo o momento. Non son quen de facelo. Estou como paralizado mentres corro xa sen alento. Volvo a tropezar con alguén. Espero que non lle fixese dano. Non miro sequera para atrás para asegurarme de que está ben, dame igual. Non lle quito ollo a besta, que comeza a acelerar o ritmo, ameazando con deixarme en terra. Os vagóns van pasando máis rápido que a min. Chegou o momento, agora ou nunca. Agarro un saínte mentre sinto como todo o meu corpo golpea co ferro dun dos costados. Pero non solto a man, a pesar de sentir quebrar todos e cada un dos osos dos dedos. Balanceome a sotavento para agarrar coa outra man a escaleira dun dos laterais do vagón. Despois engancho os pés, despois incorpórome para subir ao alto. Ali, ao lomo da besta, respiro mentres vexo como amence. Bueno, como podedes ver, o meu relato non ten nada que ver coa miña experiencia como viaxeira en tren de Vixar a Santiago, senón que pois me desprazo para viaxar a lombo deste tren que cruza México de sur a norte, que é a esperanza que teñen moitos migrantes ou transmigrantes de América Central de chegar a ese lugar de ensono. Decidín para esta colección afastarme pois da miña zona de confort, poñerme na pel destas persoas que eu tamén son transmigrante, eu emigrei a Escocia, pero claro, a miña experiencia migrante queda un pouco
que é un pouco pija en comparación coa experiencia destas persoas que obviamente cando falan das súas viaxes en tren pois non van a falar de comodidade, de tranquilidade, do que é para min unha viaxe en tren. E bueno, o meu protagonista, que se chama Ulises, pois viaxa novamente, porque non é a primeira vez, viaxa a lombos da besta de camiño á Ciudad Juárez, pero fai cunha idea moi particular en mente, e non é a de emigrar. E aí o deixo. Sí, deixa. Bueno, pois moitísimas grazas, como comentaron uns compañeiros, a Cartabón, por permitirnos facer esta presentación aquí e reunirnos unha vez máis. Para min é un placer coñecer a Antonio e a Diego, porque non os coñecía, e bueno, a Ana xa teño moi vista, pero sí, é un placer volver a ver. Como insistiu Antonio, eu convido a que os acheguedes o libro, porque a verdade é que para non ter coñecemento entre nós da nosa participación fixemos un moi bo traballo. Eu estou moi orgullosa de formar parte desta equipa. Moitas gracias por a súa presenza. Presentación do libro Camiño á Lagoa dos Bardos. A todos por vir. Estamos aquí todos reunidos para presentar o meu primeiro libro de poemas. Un libro que penso que vos vai quedar a variar un pouco porque é longo demais. Non é o típico libro de poemas pequeniño, sino que este ten 465 páxinas. Francamente, é un hito na historia, porque ninguén escribeu 465 páxinas en poemas só. Estou acompañado por Antonio García Teijeiro, un eximio poeta de aquí da nosa terra, aquí de Vigo, que non teño nada máis que dicir dele, porque xa eu penso que todos vos o coñecedes de sobra, e ao cal vou ceder a palabra. E despois eu sigo, se vos parece ben. Antonio, adiante. Muy bien. Bueno, pues non sei se isto... No, eso non está... Nada, non funciona. No, é que para gravar solo. Isto para gravar, vale. Bueno, pues boa tarde a todos. Bueno, eu estou aquí porque Manel quiso que estivese. Entón, eu estou moi contento de estar asegurado hoxe aquí. Isto que ven aquí non é un libro, nin siquiera é un poemario, nin hai versos. Isto que ven aquí é vida, porque é un compendio da vida do seu autor, e cumpre un precepto que eu lle dou a calquera escrito literario: que estea en contacto coa vida, que roce os feitos que nela se producen, que estea en consonancia coas sensibilidades que na vida existen, que se mesture coa dor, coa ledicia, co sufrimento, coa esperanza, cos fracasos e cos éxitos, co bo e co mal. Porque de todo hai na vida, e a literatura debe expresar ese todo e facelo arte. Si, poesía igual a vida. Manel Monteagudo sábeo, e por iso realizou un exercicio literario baseado nos aconteceres que marcaron a súa existencia. A poesía, penso eu, debe servir para denunciar, para que reflexionemos, para transformar a realidade na que vivimos. E Manel é consciente de que a superación das contrariedades ten que ver moito
co seu principio de poeta. Un poeta non debe agochar os sentimentos máis fondos. Pode facelos visibles porque precisa esa visibilidade para comprender os avatares da vida. Manel, poeta, íspese neste libro. Está seguro de facelo e enche os seus sentimentos e os seus recordos de poesía como fan os poetas. Fíxense nestes versos tan certeiros e sinceros. Di Manel, o poeta plasma a súa memoria ao lombo de corceis brancos. A tinta traza sucos infinitos sobre un branco fantasmal que ilustra a memoria do que deu vida ás palabras. Non se pode ser máis claro. Eu subín nos corceis brancos que nomea Manel e sentín que voaba polo aire que el respira. E fala da memoria, sí. Todo o libro, todo este libro que non era libro, que é vida, todo este libro é memoria. Memoria convertida en versos limpos, auténticos. Manel precisou, porque a súa vida non foi doada, converter a vida pasada en memoria. Memoria de seu e memoria contada. Enfrontouse ao espello do seu presente e trazou unhas liñas magníficas para sobrevivir. A través da poesía, Manel deixanos claro que no medio de tanta falsidade e sorte esquiva nunca estivo só. O amor envolveu a súa tristeza e fixo vivir, fixo revivir. Quería Manel fuxir da soidade e precisaba ser acompañado. Di Manel, acompáñame nesta ruta divina, serás a miña luz, a miña compañía, e non descansarei nin un só día facendo que túa vida se escriba en compases de alegría. Camiño a Lagoa dos Bardos é un libro de amor, dun amor profundo que sinala a súa compañeira, as súas fillas, os netos, amor de home, de pai, de avó. Se este libro non estivese anegado de amor, non sería de Manel Monteagudo. El deuse permiso de sentir a ilusión desas que elevan o ceo, quiso escribir un poema malia que non tiña forzas, malia que perdía esa forza, malia que se lle afogaban as palabras, malia que se lle anubraban os ollos. Manel Monteagudo procurou sempre a felicidade sen desanimarse. A súa poesía e a súa xente deronlle forzas e el non se detivo ante nada. Desexolle o mellor a este home bo, como era don Antonio Machado, a este ser loitador e sensible, a un home que entendeu a música dende os poemas, e hoxe estou moi feliz de acompañalo neste acto de humildade e de lirismo. E remato cun poema, porque a súa palabra é o máis importante neste momento, e ademais que el fale é fundamental, non que fale eu. Ironía da vida. Unha decepción na vida fai que a colleita dos cereais seque nun só día. Un quero te murcha ao longo do outono como folla sen vida. Palabra defraudada do meu ser que ata no mañá vou descoñecer. Como un falcón o meu corazón quere permanecer, pero falta o querer. Procuro amor no fondo de min, pero desaparece como onda no mar. No meu corpo chocarán, pero ao final será unha máis. Decepcións comezas a ter, pero saibas que esa parte de ninguén vai encher e a túa vida rematará sen remediar. O teu corazón como pétalos na terra está e é unha causa perdida, máis das moitas que tiveches. As flores no ataúde por sempre faltarán, ninguén te lembrará. Pensa que cando morres a terra onde esteas, van a pisar. Feito cinzas quedarás, ninguén en ti vai pensar o que teu corazón xamais puido expresar.
O corazón de Manel Monteagudo está cheo de pétalos, en forma de versos. O corazón de Manel Monteagudo está anegado en emoción, en querer superar todo o malo que realmente ocorreu. E hoxe penso que, grazas á poesía, ironía da vida, Manel é moito máis feliz. Moitas gracias. Realmente os aplausos deben ser para él. Eu simplemente limiteime a expresar certas reflexións, certos sentimentos, pero el, Manel Monteagudo, hoxe é o protagonista de todo isto, e por iso estamos aquí. Un acto literario familiar, un acto realmente de sentimentos, un acto evidentemente de emocións. Pois agora, moitas. Pois agora tes que ser tío que aguantes o pau da vela, Desde logo, desde logo. Bueno, non teño moito que dicir o que dixo Antonio, porque penso que me avallou demasiado, que dixo cousas que me deixaron moi quente por dentro. Pero bueno, o que sí quixera dicirvos que se me dá o vosso permiso, quixera facer uns agradecementos a unha xente que tivo moito que ver con este libro que escribí. Ante todo agradezo a Maribel e a Gonzalo todos eses ánimos que me deron para que non escatimara en ningún momento o desenrolo da angueira de escribir. Ademais de darlle as gracias por apoiarlo, por suposto, aquí na súa librería. Na mellor librería de Galicia, por Eu aquí atópome tamén como se estivera na miña casa. Porque me acolleron tamén, desde o comenzo, desde que cheguei aquí, me acolleron tamén, é como se estivera xunto a miña familia. Porque son unha xente encantadora, mas denme todo. Ese cariño que eu desexaba tanto, é o meu debezo de toda a vida, do que levo vivido, do tempo que levo vivido agora, pois eles me deron todo eso, todos esos actos para que eu podera escribir. Por iso, eu os agradezo, e o agradecemento non lle chega. Espero que ao cabo do tempo eu pode amosar de verdade con as miñas presentas, mas con cousas así, falando con eles. E, por suposto, non podo esquecerme da súa maravillosa empregada, de Rocío. Que Rocío, sin ela, sin ela, esta librería non sería o mesmo. Doume tantos ánimos e tanto cariño que ainda xamais esquecerei. Foi moito cariño que me dou esta muller. Sin coñecerme de nada, eu cheguei a xunta ela, cheguei aquí, e todos foron ánimos, sorrisos e parabéns. Cando lle contei un día que me colleu un pouco baixo a min de moral, conteille cousas que me ocorreron na miña vida, a ela caían as barbas. A min tamén, por suposto. Esas barbas quedaron moi dentro do meu corazón, pero para sempre. Rocío, esa encantadora Rocío que vos vedes aquí atendéndonos, pois é unha muller que nos atopa todos os días. É unha desas mulleres que é difícil de atopar. É moi difícil de atopar. Moitas gracias, Rocío. Tamén quero agradecer a labor desinteresada amosada polo meu corrector e prezado amigo Moncho Seixo, que hoxe por causas alleas non pudo estar con nós. E doi as gracias porque tivo a paciencia de soportar... Ai, chegou! Pensei que non chegara.
Teña que chegar, Monchín. E tivo a paciencia, non é que non lo mira, que me pagou, tivo a paciencia de soportar a miña ineptitude coas palabras, pero sobre todo os acentos ortográficos, e eu era unha auténtica calamidade. E sin él, desde logo, eu isto non o podía levar a cabo. Porque tuvo a paciencia de Santo Jó de verdade, eu facía preguntas e eu repostaba, isto así, aquí isto que estás escribindo está ben, pero se o faz desta maneira, pois está moito mellor. Foi increíble. Así que o meu agradecemento vai ser para toda a vida, inesquecible. Tamén agradezo non podo esquecer a esa grandiosa persoa que o trouxe polo camiño da amargura en innumerables ocasións, pola miña negada sabenza do funcionamento do trebello que tiña diante de min, como era a computadora, e que eu resolvía tan axiña do que me levaba a min sacar o pano da man do peto. Refírome a Jonathan Barcazo, que o meu agradecemento é a perpetuidade, polo moito que ten feito para que eu levara a bo porto a escrita deste libro. Só podo dicirche, querido amigo, grazas e milleiros de veces grazas. Chegado a este punto, teño que salientar a un bo amigo, pero mellor persoa, que a pesar de non ter nada que ver con este mundo da escrita, fixo unha chea de cousas para que eu me dedicase a escribir, asumindo el langueiras que non lle pertencían. Esa grandísima persoa é Pablo San Román. Milleiros de grazas, Pablo. Moitas grazas. Eso é imperdoado, que o fixete por min non se pode esquecer nunca da vida. Non me esquezo deste home. Este home non me podo esquecer. Que con seus bons consellos, e incluso tirando pedras por seu propio tellado, fixeron posible que este libro fose publicado. Refírome ao símio director da editorial Galaxia e grande amigo meu, Francisco Castro. Fixo moito, foi moito por min. Houve unha palabra que me dixo que me quedou moi grabada, que me dixo que as oportunidades, Manel, hai que aproveitalas, e só pasan unha vez pola porta. Esas palabras son de Francisco Castro. Moitas grazas, Francisco. Desde logo, si bien probable, se me esquecerá desa boa xente da editorial Vive Libro, que me deron toda clase de facilidades para a publicación deste libro, sobresaindo o meu bo asesor Adrián Macías, que o asuballei a preguntas, e el, con moita paciencia e tranquilidade, me ia repostando cada súa, asemade de facer por min tarefas que non lle competían, así como os seus bons consellos. Iso foi que non tiña na miña cabeza unhas verbas axeitadas para transmitirlle todo o meu agradecemento do que tanto é merecedor. Por suposto, era que non está, que está en Madrid. Deixei para último a esa xentiña que tivo a paciencia de Santo Jó de aturarme cada día as latricadas que lles metía en cada seu poema que escribía. Refirmo como non podía ser de outro xeito a miña familia, porque, de verdade, machaquei nos vivos. A bufé, que sei que sempre queda alguén polo camiño, se nomear, prego-lles que me perdoen polo meu esquecemento. Moitas grazas. Ben. Do libro non teño moito que dicir, despois do que dixo Antonio, non teño moito que dicir, a pesar de que, só o que eu salientar, que eu tentei escribir uns poemas e me orgulloume neles, en eses poemas me orgulloume do que acontece da vida actualmente, na sociedade. Me orgulleime na muller, no maltrato da muller, na explotación infantil, que os fan traballar nenos que fan traballar con 6 anos, están traballando como negros.
perdonando a expresión de negros, con todo o meu respeto hacia eles, é unha expresión simplemente. E por suposto, a muller que as traen enganadas desde non sei onde, as traen enganadas prometendo-lle un mundo moi doado, un mundo cheo de felicidade, e chegan aquí e o que fan é prostituídas. Por suposto, esas mulleres merecen todo o meu sincero agradecemento e a miña sincera xa non sei que dicir, dignidade, a dignidade que lles falta era que lles sacan polo camiño a base de metelas en sitios que elas non queren, por suposto, porque elas firman un contrato que é moi distinto ao que atopan cando chegan ao sitio que lle prometeron, esa terra prometida que elas desexan tanto. Entón, eu que pretendín é facer constar en todos eses poemas, poéticamente falando, todo o que é a realidade da vida, o que é a vida en sí, cada vez que saímos da porta para fora, é que nos atopamos en esa selva que é o mundo. Entón, eu tentei facer eso. Se eu consegui, non o sei. Vostedes son os que tedes que xulgar se iso é así ou non, cando leades o libro. Eu, desde logo, tentei facelo o mellor posible. Ben é certo que non son un home de letras, pero o pouco que sei intentei espallalo en este libro. Espero e desexo que vos guste e non teño máis que dicir que moitas grazas. A ti. Tentei escribir un texto que reunise o que para min é fundamental dentro deste libro de Lin. É evidente que hai un punto clarísimo tamén de solidariedade, de ser consciente da injusticia social, de sinalar, por eso falaba eu de denuncia, de transformación. Pero evidentemente é un libro de amor, é un libro de vida, porque todo o que ti escribes aí está feito dende o amor e dende a vida, sempre. E a min me parece que é un libro moi auténtico nese sentido e que realmente, bueno, pues tens que sentirte moi satisfeito de telo escrito. Estou moi orgulloso. Nada máis. Como diría Antonio, un libro de amor e desamor. Bueno, amor e desamor, claro. Ten dúas caras. Ten dúas caras, exactamente. Porque amor e desamor. Ternos que asinalo, Sí, pero eso é o que creo que atopedes en ele, cando ves que leades un poema, que atopedes eso, o que eu tentei buscar ou procurar en ese libro, en ese poema. Fundiros de alguna maneira, afundiros en ese poema, cada vez que o leades, e vos mergulledes de tal xeito que vos non que vos guste, senón que digades, caramba, este poema ten moito que dicir. Aquí di moitas cousas. Non di solamente o que estou lendo, senón que se fai reflexionar de verdade do que é a vida. Iso é o que tentei facer eu. Se o consegui, non o sei. Pero que o tentei, sí. Que queden con estas tres palabras. Nada máis. Denuncia, reflexión, transformación. Xusto. Esas tres palabras. Xusto. Anoteo aí que pienso con este estudio. Sí.